Certo home tiña unha parella de coellos nun lugar pechado e desexaba saber canto se poderían reproducir nun ano a partir da parella inicial, tendo en conta que de maneira natural teñen unha parella nun mes e que a partir do segundo se comezan a reproducir. A solución foi a sucesión de Fibonacci, unha sucesión infinita de números naturais de disposición 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, etc., que, como xa podería adiviñar algún espabilado, consiste en que cada término é suma dos dous anteriores. Esta sucesión foi descrita en Europa por Leonardo de Pisa, matemático italiano do século XIII, tamén coñecido como Fibonacci. Ten numerosas aplicacións en ciencias da computación, matemáticas e teoría de xogos. Tamén aparece en configuracións biolóxicas, como son nas ramas e na disposición das follas e do talo das árbores, nas inflorescencias do bleco romanesco, nas escamas dunha piña e na dos xirasoles, en furacáns. En partes corporais de seres humanos e animais, como a relación entre a altura dun ser humano e a altura do seu embigo, a relación entre as articulacións das mans e dos pés, etc. E na arte, con pinturas de Miguel Ángel ou Da Vinci, e instrumentos musicais como a violíns. Os números de dita sucesión quedan definidos pola ecuación f de n igual a f de n-1 máis f de n-2, partindo dos valores predeterminados f de 0 igual a 0 e f de 1 igual a 1, para obter os anteriormente citados. Cada número da secuencia de Fibonacci dividido polo número anterior, 2 partido por 1, 3 partido por 2, etc., resultará nun cociente que, como o aumento dos números, acércase cada vez máis á proporción áurea de aproximadamente 1,61, 80, 33, 98, 87. As proporcións relativas a este número de ouro foron sempre vistas como estéticamente agradables. Existen moitas sucesións matemáticas, pero ningunha é tan abrallante como esta, xa que grazas a ela podes explicar matematicamente todo o universo.